si hai algo característico da nosa paisaxe son os órreos. Se asexa o, o lado das casas ou non tan comunmente eh, a, todos xuntos nun, nun recinto dentro dun aldeo que sexa, si é certo que por calquer aldea que pasemos de Galicia hai órreos. Carlos Regueira fixo unha base de datos que inclúe máis de 9.000 órreos e a partir de aí pois organizou este Atlas de Horreos de Galicia con moitísima fotografía, son anos de traballo, con moitísima fotografía. E unha primeira parte, digamos que está como dividido en dúas mitades, unha primeira parte que fala, por exemplo, do cultivo do millo, porque era un, foi o primeiro, digamos, cereal que se, que se guardou en, nestes horreos. A partir de aí, fálanos pois do orixe, da evolución dos distintos tipos de orreos, porque tamén varía dependendo do clima, dependendo do solo e as a verdade é que as múltiples variedades que hai ao longo de toda Galicia son eu diría que difíciles incluso de clasificar, non? Pero mm, Carrasgueira ocupouse neste libro, pois incluso incluso de facernos ver as distintos tipos de cruces que aparecen, todos rematan con a cruceciña arriba, pois incluso os distintos tipos de cruces que hai. E penso que facía falta un, un atlas deste tipo, porque, bueno, o reo forma parte da, da, nosa, da nosa historia, da nosa vida e da nosa paisaxe, así que atrás de Orros de Galicia, de Carlos Reveira.